Posta de longo da factoría de intelixencia artificial que se vai construir en Santiago. É unha das 19 que se crearán en Europa, impulsadas pola Comisión. A de Galicia estará centrada en resolver problemas da saúde humana, ambiental e tamén animal. Empezará a funcionar nuns meses. A factoría de intelixencia artificial combinará tecnoloxía punteira, supercomputación e bases de datos para protexer a nosa saúde. Ofrecerá servizos gratuitos para crear novos medicamentos, producir alimentos máis sans, previr doenzas asociadas ao cambio climático ou actuar ante posibles pandemias. Eu me refiro ao COVID, xa o vivimos. É dicir, se nós non xeramos o coñecemento, as capacidades e a industrialización de unha forma local, en caso de crise, non podemos contar con que teñamos a solución nas nosas manos. Los datos van a estar en la factoría, vamos a intentar que los datos estén abiertos, vamos a dar servicios de soporte de algoritmos. Más importante, que se nos olvida, es gratis. Alfonso Rueda destaca a aposta da Xunta pola innovación para garantir a nosa soberanía tecnolóxica, atraer talento e impulsar a creación de empresas do sector. Hai cousas que eran impensables hai moi pouco tempo que se puderan facer aquí e agora o estamos facendo e podémoslo facer moito máis hacia o futuro, competir con sitios nos que hai pouco tempo nin se sabía, nin sonaba o nome de Galicia. Ahora só teñen que terlo en conta como un moi serio competidor. Xunta, Comisión Europea e Goberno invisten neste proxecto 82 millóns de euros.